fríos. A ver si con ruido de espadas tentamos un pouquinho o ambiente que falta a verdad. Bueno, primeiro agradecer a API, é dicir, a Asociación Profesional de Guías Turísticos de Galicia a invitación. É un gusto, un honor, porque vos, os guías de turismo, sodes os que facéis a historia sobre o terreno, non? Andamos en arquivos, en despachos, en bibliotecas, e vos estades a pé de rúa facendo historia. Por iso é moi valorable que teñamos esta posibilidade de interactuar e interconectar, ¿no? Entre os que investigamos a historia e os que a divulgar, ¿no? A mí fala tamén a mellor investigación, inda que sea a divulgación cara os que deben a visitarnos, que así se enteran que aquí temos algo máis que a Catedral de Santiago de Compostela, que, claro, o maior patrimonio material que temos. Vou falar de patrimonio inmaterial principalmente. Conceptos: guerra e revolta ou revolución social son dos conceptos diferentes, ambos serían aplicables para o tema de hoxe, que a revolta irmandiña. O que pasa que cando falamos dos irmandiños falamos máis de unha revolta social que dunha guerra. No peito de Abela Fonseca, unha e outra vez, as testemunhas que falan 60 anos despois da revolta que viviron cando eran mozos ou nenos, sempre se refiren a ela como levantamento da xente común do Reino de Galicia. É dicir, cando falan de guerra, falan da guerra que se traían entre sí os cabaleiros, que chamamos guerra feudal. Por lo tanto, os irmandiños, que é un término que se inventa a principios do século XX, se chamaban a xente común da Santa Irmandade do Reino de Galicia. Os irmandiños identifican a guerra coa cabalería. Como movimento social se consideran antiseñoriais, anticabaleros e, por lo tanto, antiguerra. De feito, cando falan das causas do levantamento irmandiño, din con toda explicitude que foron as guerras que había entre caballeros. Tamén outra testemunha: había muchas guerras, muchos alborotos y guerras y muertes de hombres e robos, y que no había justicia, como justificación do levantamento dos vasalos contra os señores. Dicían tamén: con las dichas guerras los labradores pasaban mal. Por lo tanto, me parece injusto, ainda que se fai, ahora lo acaba de recordar Pedro, porque, en fin, é un costume que ven de moi atrás de chamar a revolta dos irmandiños a guerra irmandiña dentro do século XIX. Tamén na época de Marx e Engels, o libro de Engels sobre a revolta dos campesiños alemáns no século XVI e chama a guerra dos campesiños de Alemania no século XVI. Pero hai que lutar contra eso, aunque só fora por un problema de rigor, e usar o término guerra para as guerras políticas, dinásticas, as guerras entre Estados, ou, no caso galego, e tamén en moitos outros casos que se desatan revoltas por as guerras, das guerras feudais, das guerras entre os propios señores, entre os propios caballeros. E deixar para os irmandiños o término correcto como categoría historiográfica, que é o de revolta social, e que ademais corresponde coa idea de sí mismos que tiñan os propios protagonistas, que, repito, falan da revolta dos irmandiños e 60 anos despois no preito da Abela Fonseca. Como xorde a parte militar da revolta dos irmandiños? A Santa Irmandade se crea co objetivo de guardar a orden pública en tempo de inseguridade, de guerras, de inestabilidade política, etc. Os reis conceden ás cidades principalmente o dereito a facer irmandades en períodos moi concretos de inestabilidade política ou militar, o que ven pasando na coroa de Castela dentro do século XIII, onde se
século III. Era moi habitual e no momento en que se constitúe a Santa Hermandad do Reino de Galicia había unha guerra civil en Castela entre o rei Enrique e o seu irmán o príncipe Alfonso, un adolescente, que unha guerra realmente entre a monarquía e a nobreza de Castela. Entón, con tal motivo, a cidade galega solicita que unha irmandade que xa existía en Castela fora que se estendera a Galicia. Tardaron 2 anos en conseguido porque a nobreza presionaba moito, tiña medo que se creaba unha irmandade para guardar a orden pública en Galicia e irmandade se volvera contra a clase feudal. E así foi. Os irmandiños crean esa institución que é a Santa Hermandad do Reino de Galicia para garantir a paz, a justicia e a seguridade no reino. A primeira decisión da Xunta da Santa Hermandad do Reino de Galicia, chamada a Xunta Xeral da Santa Hermandad do Reino de Galicia, que se reúne en Melide entre febreiro e marzo de 1467, a primeira decisión que toman é o control das fortalezas, porque aí eran niños de fortalezas e aí estaban a origen do mal que corroía a Galicia, que era a anarquía nobiliaria e que partía dese poder fáctico que era o sistema de fortalezas en Galicia, que había que controlar si se quería que en Galicia hubiera paz, justicia e seguridade. O que pasa que nese control por parte da Santa Hermandade das fortalezas consistía principalmente en cambiar o alcaide señorial por un alcaide posto pola propia Irmandade e con el cambiar, na maior parte dos casos, tamén a guarnición militar que vivía na fortaleza. Pero claro, os alcaldes e as guarnicións señoriais existiron ben pola súa propia conta, ben por indicacións do señor correspondente. E iso truxo toda unha cadea de cercos, de asaltos e de derrocamentos de fortalezas no ano 1467. O paradigma é o cerco, asalto e derrocamento da Rochaforte, que probablemente fora, se non a primeira, en das primeiras fortalezas que se derrocan en Galicia, que sirve un pouco de exemplo pola vía del contagio para o resto de Galicia. Bueno, aparte desa resistencia dende as fortalezas, negándose a servir a Santa Hermandade, houve reaccións armadas dos señores de reducida escala. Por exemplo, nun nobiliario da Casa de Saavedra do século XVII contase que Alfonso López de Saavedra, que era o señor da Casa de Saavedra na época irmandiña, se había señalado tanto en la persecución de los hermandinos que por ello habían quedado tan destruidos sus estados y sus fortalezas demolidas. En realidad, os hermandinos non solamente derrubaron as fortalezas dos señores que se resistían, derrubaron todas as fortalezas, incluídas que pertenecían a un sector da nobreza media que estaba integrado e apoyaba a Santa Hermandad. Neso foron, como se diría hoxe, moi radicais. Pensaban que eran niños de malfeitores que non había que deixar unha en pé. Unha insurrección será contra todas as fortalezas, todas derrubadas en un prazo de 2-3 meses, menos o castelo de Pambre, que por situacións particulares o deixaron en pé. A Hermandade perdoou a castelo de Pambre, quedou aí tamén para poder decir que derrubaran todas as fortalezas menos Pambre. É unha maneira moi medieval de expresar ese concepto de totalidade. Unha testemunha bastante contraria, por certo, a Santa Hermandad, unha minoría dentro do pleito de Fonseca, pero interesante porque sempre moi cercana aos señores feudais derrocados polos irmandiños e, por lo tanto, sempre aporta cousas interesantes para un conhecimento global, plural, que foi a revolta irmandiña.
Pois unha testemunha di que se levantaron ora literal. O digo en castelán, non é que nas declaracións verbais do perito Talavera Fonseca falaba en castelán, falaba en galego, pero como dous arcebispos que estaban en pugna, Fonseca e Talavera eran castelanos, pois simplemente os escribanos transcribían, traducían simultáneamente do galego ao castelán, pois as declaracións están en castelán, para non cambiar nada do leo en castelán. Ben, esta testemunha di dos irmandiños que por su propia voluntad se levantaron diciendo: no tengamos sobre nos, Señor, ni fortaleza ninguna. Autogobernaron Galicia durante 2 anos con esa máxima de eliminar todas as fortalezas e deixar aos señores sin terra e vasalos. Hai unha máxima latina que di que se queres a paz, prepara a guerra. No caso dunha revolta social, o susto é dicir, como veremos no caso de Mandiño, si queres a paz, fai a guerra. De feito, nas actas de Cortes da Coroa de Castela, as cidades nun momento dado tamén indignados por moitas cousas que pasaban, en 1447 utilizan o término guerrear por la paz, que é o que facían os irmandiños. Querían a paz, pero para ter paz necesitaba eliminar as causas profundas, sociais, que provocaban as guerras, é dicir, desplazar aos señores como clase dirigente e poñer fin ao sistema de coacción señorial que cubría toda a Galicia, que é o sistema de fortaleza. É dicir, hacían a guerra para acabar coa guerra en definitiva. Por eso é, creo eu, históricamente incorrecto facer a crítica aos irmandiños contemporáneos, recentemente, que falan de decir que foi un erro pola súa parte derrubar todas as fortalezas, porque cando logo volveron os señores 2 anos despois, pois os irmandiños non puderon utilizar as fortalezas para defenderse da contraofensiva señorial. É unha maneira moi contemporánea de pensar e moi militar, verdad? Cando eles non tiñan máis que unha mentalidade militar, tiñan unha mentalidade social. E o que querían facer non é a guerra, ainda que estuveron obligados por as circunstancias a organizar exércitos e ir a batalla, non? O que querían facer a revolta ou a revolución social e acabar co poder dos señores, en definitiva. Daí que derroban todas as fortalezas, porque saben que é un golpe tan decisivo que, e así foi, que nunca se podería restaurar o poder feudal, tal como coñecemos, sobre todo ao final da Edade Media, porque é unha época moi violenta e moi insegura como consecuencia da crisis do feudalismo, e entonces pois se fartan completamente e cortan pola base as raíces do poder señorial sin maior outra preocupación, considerando ademais o grado de espontaneidade que é moi grande nas revoltas irmandiñas, sobre todo na fase de derrocamento das fortalezas. Decían que, bueno, se volven, pois volven, pero non van ter fortalezas para seguir atacándonos, para seguir atrasándonos a nosa historia de llevar razón, por menos a medio plazo. No precio de la Fonseca se fala como si daqueles tempos como se houbera, permítaseme repetir a palabra, 2 tempos diferentes. O tempo da guerra, que a anarquía nobiliaria, donde dominaban os cabaleiros loitando entre sí por as terras e os vasallos, guerra que tiña como principales víctimas sempre pois a xente común, porque poucas veces morría un cabaleiro nunha desas guerras por enemistades particulares que continuamente nos tiñan acostumado. Entón, hai un tempo da guerra e un tempo da paz. O tempo da paz é cando a Santa Irmandad toma o control de Galicia. Non hai unha relación, como vedes, política entre a paz e a guerra que me levou a mí a especificar no título isto de Irmandiños, guerra e paz, que hoxe en día
nesta conferencia falarei sobre todo da parte militar da revolta irmandiña do tempo da guerra, como falan as testemunhas do preto Tavera Fonseca. Falarei de armas, de cercos, de exércitos, de batallas, diferenciando a parte militar da revolta ao principio, da que falan sobre todo favorables á revolta, diferenciando a parte final, a parte militar final da revolta irmandiña, da que falan sobre todo os seus contrarios. Empezando polas armas. Bueno, é unha mistificación pensar que os irmandiños andaban con apeiros agrícolas, con fouces, forcas, lejóns, que iban a guerra así. O sea, a única excepción que, por certo, descubrí preparando esta conferencia, que teño tanta material de arquivo fichado que a veces xa non me acordo, non? E descubrí que se utilizan un útil os campesinos agrícola moi eficaz, que é a fonda, non? É dicir, unha tira de coiro que collían así unha pedra e facían isto, e moi útil para derribar aos cabaleiros que peleaban a cabalo. É unha excepción. Tamén se pode empregar unha lanza longa, unha pica, non? Pero vexo que a uso non dá resultado. Lo descubrí preparando a parte das batallas desta conferencia. Por resto, usaban espadas, lanzas, bestas, ballestas en castellano, escudos, tamén cascos, cotas de nalla, lanzas longas que bastante sofisticaban. A única de lanzas que usaban eran cortas, que sabemos como Pedro Madruga se utilizou cando invadiu Galicia desde Portugal ao final da revolta irmandiña. Todos tiñan armas en Galicia. Non vou ver as citas, pero antes da revolta hai varias queixas de que os campesinos tiñan que ir a labrar a viña ou a labrar os campos armados por a inseguridade que había, non? Como consecuencia das malfeitorías dos señores e das guerras que os señores se traían entre si. Non todo o mundo tiña armas por unha razón moi simple. Cando funcionaba normalmente o régimen feudal, estaban na obriga de prestar servicio militar ao seu señor correspondente. Entón, nese sentido, todos tiñan experiencia militar de servir nos exércitos imperiais. E algún deles, algún campesino, chegou a capitán irmandiño, obviamente porque tiña esa experiencia militar nas guerras feudais, nas guerras entre o propio señor. Por tanto, en vez de servir no exército do señor, sirven no exército deles mesmos. É a terceira vez que están facendo a guerra por os seus propios intereses, como campesinos, artesáns, pescadores, mercadores, incluso escudeiros, fidalgos, incluso clérigos, e incluso algún coelho que dixo hai evidencia documental que participou na revolta concretamente en Ourense do Castelo Ramiro. É unha sociedade moi militarizada, a sociedade medieval, non? No preto de la Fonseca tamén se fala como o arcebispo Fonseca andaba, literal, de armas destinas e la lanza a caballo. É dicir, é o único señor eclesiástico, tamén é o maior señor feudal de Galicia, o arcebispo de Santiago, que se vestía con armadura e lanza e espada, e participaba nas guerras ao frente dos seus vasalos armados, non? Isto é así desde o principio. Xa se di na historia compostelana, arzobispo de Santiago, báculo e balista, báculo e besta. É dicir, en este caso é unha confirmación de finais da Edade Media de que Fonseca se vestía con armadura, participaba ao frente da súa xente nas guerras que lle tocaba vivir, tamén nas guerras que
fixo contra a Santa Irmandade. Bueno, vedes que armas vestidas e la lanza a caballo. Aproveito para decir que o término lanza no século XV é sinónimo de guerreiro a caballo. E pode ser un señor, un cabaleiro, un fidalgo ou incluso un escudeiro, ¿no? Entón se mide a importancia dos exércitos, en primeiro lugar, polo número de xente armada, ¿no? En segundo lugar, si se trata de exércitos señoriais, o primeiro, o número de lanzas que levaba, o número de homes de a caballo armados que levaban ese exército. Bueno, como vedes, armas blancas todas, ¿no? Decía García de Cortázar, armas muy neolíticas, es decir, sin demasiada sofisticación. A veces me pregunta, ¿se utilizaron armas de fuego en la norte irlandina? No. Salvo as bombardas ou bombardas. Son unha sorte de pequenos camóns de ferro que tiraban balas de pedra de unha entidade máis ben pequena, ¿no? E que está ben documentado porque a xente mandaba de Santiago, que a que falaremos moitas veces porque é a que xoga un papel militar máis importante na revolta irmandiña, pois está demostrado que utilizou bombardas tanto no asalto de Rochaforte como no asalto da Barreira, que é unha fortaleza da Mitra, de Compostela, que está perto do Pazo de Oca, casi, xa formando parte da estrada. Bueno, claro, como artillería principal utilizan os trabucos, as catapultas, que utilizaban grandes balas de pedra que se atopan constantemente de tamaño diverso, pero normalmente de tamaño medio e grande para poder abrir un boquete en murallas, etc., ¿no? Es decir, é a arma máis poderosa que usan, e a bombarda é un complemento que facían máis a bombarda, facían máis dano ás persoas que as pedras, non? Pero aquí se trata de derrocar, asaltar fortalezas, asaltar incluso cidades amuralladas, e os trabucos están en todos os exércitos irmandinos jugando un papel moi importante, sobre todo ao principio da revolta, cando asaltan as fortalezas. Bueno, aí nos trabucos, as catapultas, se utiliza a forza mecánica, non a pólvora, como saben. As armas de fogo aparecen en Galicia despois da revolta irmandiña, uns 10 anos despois da revolta irmandiña, con o nome de espingarda, escopeta, arcaúd. Aparecen un pouco como sinónimos, aunque o mellor un especialista podía facer diferencia. Que botaban, ademais, balas pequenas de pedra. O chumbo aparece, pero non tanto como podíamos pensar. Pero claro, un arma moi poderosa, non? É dicir, porque a unha persoa que tivera armadura que se defendía con unha espada, con unha lanza ou con unha besta, que lle pegas un tiro de espingarda e queda no sitio, non? E por eso Pedro Madruga, que era un tipo moi astuto e moi adiantado, listo, demasiado para él sempre, pois entonces utilizou isto para poñer cinta que foi perdendo toda a batalla, toda a guerra nas que se meteu. Como chegaron as armas de fogo a mans de Pedro Madruga? Bueno, atopou durante a guerra de sucesión entre 1475 e 1479 entre Portugal e Castela, pola coroa de Castela. Pedro Madruga tomou o partido do rei portugués Pedro I, que a casa de Soutomaior teña parte de súas terras e vasalos no que Portugal é parte de tudo, etc. Entón, que quero deciros? Bueno, que ele levaba, digamos, ao liderazgo,
no partido portugués e o Circo Fonseca no partido favorable a Isabel Católica. Entón, Pedro Madero atopou no Porto de Vigo unha nave donde viaxaba unha compañía de mercenarios sermanos, 75 arcabuceros. Unha forza diabólica, saberéis por que digo diabólica, porque Fonseca tiña dificultades para en fin, tivo bastante dificultades, ao final lo conseguiu e enseñaba o partido isabelino en Galicia para derrotar a Pedro Maduro, en parte tamén porque él tiña unha forza de fogo importante. E alguna vez que conseguiu Fonseca pois facerse con algún deses arcaduces, tirónos ao mar, porque para ele eran as pintadas eran, decían, unha endiablada invención. Por eso digo que estaba moito máis ao día Pedro Maduro que o arzobispo Fonseca. Pero sabido, todo eso sucede 10 anos despois da revolta irmandiña, a historia esta dos arcaduces dos mercenarios sermanos. Bueno, para llegar máis hora, falar de asedios, asaltos, derrocamentos. Eso prodúcese no ano 1467. Son as maiores accións militares da época irmandiña. Habrán en toda Galicia porque, en principio, a norma era que cada jurisdicción derrocara a súa fortaleza. É dicir, que os propios vasalos dunha fortaleza determinada, armados, pois a asaltara e a derrubaran. E iso foi así en moitos casos, pero nas fortalezas máis grandes non, se axudaban entre sí os irmandiños. O que sí é claro que hai unha masiva participación nos exércitos que cercaban e asaltaban e derrubaban as fortalezas. Hai queixas como os exércitos e na súa maioría da formada infantería por campesinos, non? Pero na súa gran maioría incluso os exércitos urbanos, porque collían toda a comarca incluso máis para ter un número suficiente de soldados en favor da causa irmandiña. Entón hai moita queixa que perden a colleita do ano 1467, non tanto polos asaltos como polos cercos, que podían estar esos semanas ou meses cercando unha fortaleza. Tamén unha testimonha ali que iban a derrocar as fortalezas como se foran en romería, non? Es decir, que eran fueron exércitos enormemente populares e a veces excesivamente espontáneos, porque logo unha cousa é cercar, outra cousa é asaltar ou conseguindo na maior parte dos casos que se retiran os defensores, non? E outra moi distinta a botar abaixo, porque non é fácil, non? Se tarda anos en construir unha fortaleza. Entón empregaban dúas técnicas, unha por enriba e outra por enbaixo. Por enriba é pedra a pedra e ir tirándolas, non? E por enbaixo é facer un boquete, non? E esa parte que queda liberada de pedra, poñer madeira e plantar virume a madeira, e se iso fai unha persona que sabe que fai, pois cae todo o lenzo da muralla. É a maneira máis sofisticada. O de facelo de arriba, pois non require o auxilio de canteiros e mestres de cantería, que se utilizan en moitos casos, a veces porque mandan os concellos, os alquilan, etc., para que derriben sin maior perigo para a xente que a fortaleza. Porque cando se fai dende arriba, hai casos en que contan as testemunhas que caían as pedras e lle rompían as pernas e sacaban en carro de bois aos irmandiños feridos pola falta de destreza, non? E para derribar as fortalezas. Bueno, a resistencia dos señores, decía, provoca cercos, pode durar semanas ou meses. Ainda que foi do que todos estes asedios
e as actos se concentran entre abril e xullo de 1467, porque o 6 de xullo de 1467 os irmandiños que tiñan influencia na corte a través de Fernando de Pulgar, un cronista moi importante, secretario, un dos secretarios que tiña a Cancillería de Enrique IV, consiguen que Enrique IV apoie dea por vos, apoie a Santa Hermandad. Bueno, se formou porque él emitiu un documento para que se formara Santa Hermandad de Galicia. Pero claro, ese documento non se falaba de manera explícita de que tiñan que derrubar todas as fortalezas do reino de Galicia. Pero él tiña un interés político en manter a fidelidade coa súa causa de Galicia, porque estaba a salirse en guerra civil e Galicia non a súa nobreza, pero as cidades e o povo de Galicia se apoiaba a Enrique IV, o rei legítimo. Entón acaba cedendo e asina un documento precioso, porque das diferentes cartas de Enrique IV que teñen relación coa Santa Hermandade, a única se conserva esta, unha copia que de época, vamos, porque además as copiaban e as difundían por todas as cidades, por toda a vila, porque a xente estivera tranquila e se sentira segura, porque o rei apoiaba o que estaban a facer. No 6 de xullo de 1467 era por vos os derrocamentos feitos e pide aos alcaldes das fortalezas que están cercadas que se rindan e que entreguen a fortaleza a Santa Hermandad, sabendo xa nese momento que Santa Hermandad a iba a botar abaixo. Foi un gran éxito político, digamos, dos irmandiños. Por eso creo que a maior parte, despois da carta de Enrique IV, probablemente quedaron menos as fortalezas cercadas. A obra principal se tuvo que facer entre abril, maio e xuño, a obra de destrucción de fortalezas, con todos os elementos militares que rodean a isto do derrocamento masivo das fortalezas. Sabéis que os casos máis difíciles, pola envergadura da fortaleza ou pola forte resistencia dos seus defensores, levan a formarse exércitos que teñen uns itinerarios e, por tanto, a Rochaforte non a podían botar abaixo da jurisdicción da Rocha, non? É dicir, o girio da Rocha, que se decía, necesitou que viera xente non só da cidade de Santiago, sino desde hasta Negreira, hasta Padrón, etc., viu xente para axudar un asalto a Rochaforte. O sea que os irmandiños se forman en 1467 para derrubar as fortalezas. Bueno, son unha cantidad importante. Eu teño documentadas unas 150, pero son poucas. Por lo menos 2 ou 3 veces máis. Hai que pensar que derrubar os irmandiños en canto ao número de fortalezas. Menos iglesias, a ver, as iglesias, tanto por la Catedral de Santiago, por todas as catedrais, de estilo románico, incluso gótico, era como fortalezas, ¿no? Pero bueno, se respetaron. Por exemplo, en las torres do oeste, es decir, Catoira, ainda hoxe en día, Catoira, os restos das torres de Catoira están como deixaron por o chan, con algúns restos que se deixaron, como deixaron os irmandiños, que están entre no recinto que foi a fortaleza, está unha ermita románica moi rústica, pequeniña. Normalmente respetan, cando derruban a fortaleza, respetan as iglesias que moitas veces hai dentro. A excepción é a Rochaforte, porque nas excavacións se descubriu restos dunha capela, pero que a capela era parte fundamental dunha das torres. A prioridade era derrubar a torre e perdimos a capela. Bueno, aí perdimos todo. Rochaforte, como decía ele, non deixaron pedra sobre pedra, ainda que agora, como sabedes, se escavou para os días un sitio onde se debía levar a xente, porque era a solla
Compostela, era a fortaleza máis importante. Bueno, pero as iglesias ás veces pois eran escenario tamén de acontecementos bélicos. Cantas veces a xente da cidade aproveitaba as catedrais cando como último lugar para a defensa da cidade, non? Si os enemigos lograban pasar o obstáculo das murallas. E durante a revolta granadina, por exemplo, acabo de descubrir isto tamén, de que a Irmandade de Santiago foi moi importante tamén militarmente, ¿no? Entón andiveron derrubando fortalezas e resulta que 6 meses despois do inicio da revolta hubo un contragolpe e se pechou na catedral un grupo de partidarios do arcebispo Fonseca e levaron unha catapulta, un trabuco pequeno con eles, e dentro da catedral martirizaban ao veciño de Compostela. Iso aparece nos foros, esos foros que dicen que non queren pagar as casas do cabildo, porque claro, foron destruídas por as pedras que viñan da catedral cando, literalmente, os enemigos da cidade se atrincheiraron ali. Xa teño unha idea, máis ou menos non pudo ser. Pero bueno, un drama, porque mentras a Irmandade andaba sudando a todo o mundo de Santiago, andaba sudando a todo o mundo de lugar fortaleza, e atacan dende dentro, o cual quer decir que a historia, lo veremos no caso de Monforte, despois a historia militar dos irmandiños ten moitos tiras afrousas, non? É dicir, non é tan lineal e tan simple. Por tanto, por fortuna tiñan as iglesias catedrales para a veces refugiarse ali e resistir aos enemigos da cidade e da propia igrexa. Por exemplo, estamos falando de asedios. Hai que falar tamén de algún asedio que se produzo ao final da revolta, en 1969. O máis importante é o cerco de Santiago por parte do arcebispo Fonseca, non? A pesar que gana a batalla de Almanixi, logo falaremos dela, pois os que estuveron na batalla, que foron derrotados, moitos se encerran na cidade de Santiago, e o arcebispo Fonseca, dende o mosteiro de San Francisco, pois dixo un asedio que foi moi sangrento. Ele estuvo a punto de morrer, Fonseca, dunha flecha de besta, de balista, porque daquela, sabedes, non había penicilina, era moi complicado, podía morrer de calquera ferida. Eso foi así hasta o século XX, como era naquela época. Bueno, saben detalles interesantes como que os defensores de Santiago cubriron de madeira as torres defensivas que formaban parte da muralla. Podemos pensar que durou cerco 7 semanas, pero nas declaracións verbales unha data, outra mes ou menos, uns 2 meses, e se di que os vecinos de Santiago causaron nas forzas armadas de Fonseca, por certo, a maioría non eran daqui, pero igual, tamén está mal que hubieran matado 400 mortos, unha cantidad importante. Outra testemunha de 50, non sei, pero morreron bastante xente. Eu creo que se vingaba contra o exército que tuxo de fora Fonseca polos que morreron na batalla de Valmalise. Fonseca, que era o pai, o fundador do Dr. Fonseca, fundador da Universidade de Santiago, finalmente non pudo entrar en Santiago máis que a través dun pacto con os ex-irmandinos, é dicir, co Concello da cidade, era mesmo un pacto que incluía que non se volverían a reconstruir as fortalezas hasta hoxe en día, para a desgracia do turismo cultural. Bueno, agora falemos dos exércitos e das batallas. Hai dous tipos de exército: o exército dos irmandiños e o exército que eu chamo da contrarrevolta, os que forman os señores en 1469 para retomar as súas terras e vasalos en Galicia.
Hai un momento, por tanto, de formación de exército de distintos signos, ¿no? Como podedes entender, en 1467 se forman pois, nos grandes itinerarios que máis ou menos conhecemos, que seguiron, por exemplo, o exército de Santiago para ir derrubando as fortalezas importantes da terra de Santiago, casi sin oposición, porque hai que entender, os vasallos abandonaron os seus señores, por lo tanto non había exércitos señorais máis que pequenas unidades que ofreceron resistencia a uns exércitos irmandiños, claro, moito máis numerosos, como é o caso de Vasco de Seixas en Lugo ou de Luís Abreu, non sei, un representante de Conde de Benavente en Añarí, e que non tiña nada que facer en 1467. Os señores, desde o punto de vista militar, sabían que os vasalos se abandonaran e non tiñan exército ningún. E Ruy Vázquez, na crónica de Santa María de Iria en 1468, un clérigo de coro da catedral, escribiu que os señores ficaron polos seus pecados, dando un tono de Deus, sempre un tono providencialista religioso a revolta irmandiña, pois quedaron castigados por Deus, sin terras e sin vasallos, espidos, como vinieron ao mundo. Por lo tanto, non había exércitos máis que pequenas unidades que se resistiron. E además, esta superioridade numérica desde o punto de vista militar irmandiña, pues creou un efecto que chamamos de arrollamiento, ¿no? Es decir, que arrollaban con que tiñan enfrente en canto a resistencia señorial, se produce a gran fusida dos señores, o máis recalcitrante. Algunos se quedaron no exilio interior simplemente porque non ofreceron resistencia armada e procuraron quedar ben co poder dominante en aquel momento, que era o poder irmandiño, pero claro, sin terras, nin vasallos, nin fortalezas, nin exércitos. E iso valía tamén para os nobles Sarisen, que apoiaron a revolta irmandiña, uns cabaleiros que además foron capitáns dos exércitos irmandiños. E o outro momento é en 1469, cando venen os exércitos, cando entran en Galicia os exércitos reaccionarios dos señores, aí se producen sobre todo as grandes batallas, as batallas das que falaremos en Lobo, e algúns cercos a cidades, porque no final da revolta, o campo estaba, o feito de que as batallas foran no campo, favorecía aos señores, porque non tiñan os irmandiños onde refugiarse. Utilizaron os castros, pero non tiñan fortalezas, pero sí tiñan as cidades, e as cidades les costou muitísimo controladas. Os señores tardaron por aí 2 ou 3 anos e sempre se resolveu o problema do retorno ao vasalase das cidades mediante pactos, non mediante pactos. E por lo tanto non é tan simple de que foi unha batalla, gañaron unha batalla e se recuperaron o poder. Hai cercos, resistencia de todo tipo, incluso militar, en este caso xa nun segundo plano, nos anos 1469, na segunda mitad, 1470, 1471, 1472. Nese contexto ten lugar a resistencia na lanzada contra Pedro Madruga, unha dúcia de irmandiños de Pontevedra. E costou moito, en fin, recuperar o poder en Galicia, e non un pouco, durou 10 anos esa recuperación de poder. O viñeron os representantes dos reis católicos, volveron a reconstruir exércitos irmandiños, ou a colocar fortalezas, claro, de outra maneira, porque entón, nesa segunda fase, como venían a dicir os testimonios de Prieto de la Fonseca, a xente non se autogobernaba, sino que dirixían esos novos exércitos aparte. Entre o ano 1480 e 1473 eran enviados por os reis
católicos, que fixeron unha alianza de alguma maneira 10 anos despois co que foran os irmandiños. Os exércitos irmandiños e os exércitos da contrarrevolta, os exércitos señoriais, son moi distintos. O exército de Santa Hermandad é realmente, non é unha frase para que quede bonito, pero é realmente un exército de homens libres, porque xa non eran casados, abandonaron os seus señores e estaban libres do servicio militar e prestaban voluntariamente, facían o servicio militar a Santa Hermandade a costa dos seus propios intereses. Decía antes que se perdían as colleiras. Bueno, tamén era unha testemunha de que eran hombres solteros e bragantes, era xente moza, como toda a revolta e a revolución, a que estaban esos exércitos irmandiños, bragantes, porque a braga na época medieval é a prenda interior masculina, non femenina. A mulher non levaba nada, o sea, vivían, estaban máis cómodas. Entón, se dicía bragantes, pois son mozos que constituían os exércitos irmandiños. E os exércitos señoriales eran exércitos de mercenarios e de xente de fora. Mercenarios hai probas sobradas, porque eles escaparon de aquí, os que organizaron, os que invadiron logo Galicia en 1869 para recuperar as súas terras con un exército pequeno, familiares, algún criado fiel, e nada máis. E tuveron que pagar tanto aos que viñan con lanza e cabalo e aos que viñan como infantería. E lograron a algúns criados que volveron aos seus señores ao final da revolta, pero tardou, eso tardou. En todo caso, sempre eran minoría respecto aos que viñan de fora. Fundamentalmente portugueses que viñeron con Pedro Madruga, leoneses que viñeron con Conde de Lemos e cascarás que viñeron con Arzobispo Francisco. E a maioría, como digo na miña parroquia, estranxeiros. Se non era da parroquia, é un estranxeiro. A maioría estranxeiros, se é o punto de referencia é o reino de Galicia. Bueno, son exércitos, irmandiños por un lado, señoriais por outro, en condicións diferentes, favorables aos irmandiños en 1467, en condicións máis desfavorables aos irmandiños en 1469, claro, que loitan entre sí, polo mesmo sempre, polo control do territorio. Por eso que incluso, estamos falando de unha revolta entre a parte militar e a xente social, é dicir, que pensaban polo control do territorio das terras dos vasallos. Hai que dicir, durante os anos de poder irmandiño en Galicia, todas as jurisdiccións son sustituídas pola estrutura de hermandad, que chegaba a todas as parroquias. Bueno, a veces, según a parroquia, se elixía un alcalde por parroquia, outras veces se juntaban 2 ou 3 parroquias para elixir un alcalde. Según eles daban outros cargos, cuadrillero, e, bueno, as milicias, porque cando falamos dos irmandiños estamos falando de milicias, ainda nos exércitos señoriais, ata os reis católicos tampouco teñen un carácter tan profesional como se pensa, pero de todas as maneiras, como un monopolio da formación militar a tener os caballeros, claro, eles teñen esa superioridade que na batalla de Almanixi, como veremos, sobra bastante ao seu favor, de que eran os profesionais da guerra. Números de cantas xente se movía nestos exércitos, non? Bueno, sobre todo estaba formado por infantes, non? Os exércitos liberales levan máis cabaleiros que os exércitos populares dos irmandiños e, por exemplo, a media é entre 4.000 e 5.000 homens armados para os exércitos, digamos, de comarca, non? Tamén no caso señorial, pero vamos, seguimos cos exércitos irmandiños. Cando se xuntaban varias irmandades, podían chegar a entre 10 e 12.000 soldados. Na persecución que falaremos de Conde de Lemos participan 30.000 irmandiños armados. E logo unha testemunhación de Medina no Preto da Fonseca di que oyó decir que eran 80.000 os irmandiños en armas. Bueno, son un tercio da población que podemos considerar tiña a Galicia
a finais da Idade Media no itinerario de Fernando Colón de 1517 e 1523, 50 anos despois da revolta, pois se atribuye 300.000 habitantes en Galicia. Por lo tanto, es unha terceira parte armada do fenómeno general. Pode haber algo de exageración? Pois sí, porque o problema do número na época medieval é que non sempre se corresponde literalmente. É dicir, para expresar moita cantidad será un número alto. De todas as maneiras, por exemplo, no caso dos 30.000 que perseguiron o Conde de Lemos, que en esa cifra é o propio Conde de Lemos. A mellor lle daba gusto poder decir que tuvo que fuxir porque se creou un exército de 30.000. Hai cierta tendencia a esa exageración. Para que valen de toda maneira moito números para poder comparar. Porque, digamos, de esa maneira sabemos a importancia do punto de vista numérico das forzas militares en pugna. Estamos falando de exércitos que, por a súa característica, como exércitos populares, que son enormes para a época medieval. Por exemplo, os estudios feitos para a chamada reconquista, o sea, a guerra contra o Irak nos séculos XII e XIII, dan unha cantidad notoriamente inferior. Incluso nos exércitos reais dificilmente pasaban de 2.000 homes armados. A diferencia respecto dos exércitos no século XV, aquí en Galicia, sobre todo os exércitos irmandiños, é que nos exércitos da reconquista o 50% iban de a caballo. E aquí, sin embargo, o máis, tratándose de un exército señorial, podían pelesar a cabalo un 10%, e no exército irmandiño llegamos a un 5%. Eran exércitos enormes. No inicio da revolta, en 1467, se forman tres grandes exércitos, un no centro, Santiago e a Serra de Santiago, un no sur, a xente do Bispado de Tui, e un no norte, pois a xente do Bispado de Lugo, con Monforte como centro, digamos, de toda a dinámica militar da revolta irmandiña en o Bispado de Lugo. Ademais, o exército lucense é o que protagoniza con axudas externas a gran ofensiva contra o Conde de Lemos cando o expulsan de Galicia. Conde de Lemos é o señor laico máis importante de Galicia, de vista non era superior a Fonseca, porque o arzobispado de Santiago cubría toda a provincia de Coruña e gran parte da provincia de Pontevedra, era o señorío máis grande de Galicia. Despois de Fonseca estaba o Conde de Lemos coas súas jurisdiccións en Monforte e Lugo. Este exército central, ao principio, a xente de Santiago comarca que se xunta para asaltar e derrubar a fortaleza do Chaforte. Pero logo suma a xente de Muros Noia, a xente de Arousa, e, según os momentos, tamén a Pontevedra e a Coruña, e tanto solían actuar xuntos, porque antes da Santa Hermandade de 1467 hai unha hermandade pensada, previo, que é unha hermandade anterior entre Betanzos e a Coruña. Só o exército central podía chegar a sumar entre 10 e 12.000, según os datos que ofrecen as testemunhas do período Tavera Fonseca. O dirigente máis importante na época de Fortaleza é San Domínguez de Liñares, un mercador e cambiador de Santiago, que era o xefe carismático da Irmandade, non somente en Santiago, sino en todo o que é a terra de Santiago. Pero nas batallas era Pedro Osorio o que levaba os cantantes, un cabaleiro, etc. E este exército pois se nutría de a xente común entre o río Ulla e o río Tambre, pero chegaba ata a Costa da Morte, porque o exército central, o exército que dirixía Santiago de Compostela, derrubou a fortaleza do Conde de Altamira, a Torre de Altamira en Brión, Vimianzo, Soneira e Mensas na costa, directamente na Costa da Morte. Tamén axudaron a perseguir a Ponferrada, o
Conde de Lemos, e tamén en 1468 axudaron ao exército de Tui a que frenar a Pedro Madruga, porque morreu Tui estuvo cercada na mano. Entonces Álvaro Pérez de Soutomayor, o medio irmán de Pedro Madruga, porque morreu por causas naturales e arrepentido de seus pecados, como diría Rui Vázquez, pois ordenou que se cedese o poder da cidade de Tui a Santa Irmandad. Entón tiñan medo e que Pedro Madruga aproveitara a viñera de Portugal e aproveitara ese vacío de poder para facerse con Tui. Entón foron os de Santiago ali a axudar aos de Tui, dirixidos ademais por Álvaro, por outro Álvaro Pérez de Ávila, que fora o alcalde de Rochaforte, e cambiou a chapeta. Unha vez que perdeu a Rochaforte, pois o remuneraron entre os dirigentes da Santa Irmandade, era concelleiro de Santiago tamén, e o Concello, o apoio do Cabildo, e de unhas terras que lanxaban moito por elas. Cambiou de chaqueta, foi capitán irmandiño na zona de Santiago. Inda que ao final de todo, para enfrentarse a Fonseca, volveu a aparecer Pedro Osorio, porque claro, este Álvaro Pérez de Ávila, pues, pensou que cando viu o seu exército de Castela, Fonseca, pues, ou se pasou para outro lado ou quedou neutralizado, non? Entón, por eso volveu ao final a batalla de Valmalice Pedro Osorio a exercer como capitán deste exército central que tiña a súa base principal en Santiago de Compostela. O exército de Tui se forma para manter o cerco contra Álvaro Pérez de Soutomayor durante un ano. Por lo tanto, aí estuveron Rui Vázquez na Crónica Santa María de Iria dá o dato 5.000 hombres de pie e de caballo. Non din galego, hombres de pie e de caballo que mantiveron cercado, turnándose, supoñemos Tui durante un ano, todo cerco a Alexandrio, etc. Logo, cando volve en 1469 Pedro Madruga, ten un confrontamento militar con os irmandiños de Tui, e que eran outro 9.000, o sea, 5.000 para acercar Tui, 1467 e 68, que casi se multiplican por 2 para impedir que Pedro Madruga en 1469 volva a apoderarse de Tui. Cual quer decir que cando se produjo a reacción señorial, a capacidade de movilización militar dos irmandiños sería igual. O sea, que o poder irmandiño en ese sentido se afirmara moito, concedera, tuvera moi bons resultados, sobre todo nos temas, entre outras cousas, non pararon para a rentabilidade e moitas outras cousas, e sabiron a defendelo logo ese poder irmandiño en 1469. O exército do norte é o de Lugo. En Monforte hai un píramo e frouse a Salesi. Primeiro, a vila queda coa Irmandad, porque as cidades é o propio Concello que organiza a constitución da Irmandad, se fai a asamblea, se dicen os cargos, que moitas veces coinciden cos dirigentes do Concello. Entón, e van a derrocar, como se fixo en toda Galicia, as fortalezas do entorno de Monforte. Entón van e derrocan a Sober, que estaba a 13 kilómetros de Monforte. E producese un contragolpe. Alonso López de Lemos, nin máis nin menos que o pai de Diego de Lemos, aí dice o pai contra o fillo contra o pai, que era o señor de Sober, pois ten unha batalla con os irmandiños, a batalla de Pedrosa, os vence e recupera Monforte. Entón se produce ahora contra-golpe. Se forma un exército campesino de 5 ou 6.000 que desde fora toma a cidade de Monforte e derruba a fortaleza, vamos, a Castela de Monforte, que logo se reedificou, a Pousada, non? Agora, incluso parte da muralla. É o único caso en que
a Irmandade ten que tomar finalmente dende fora a cidade, porque todas elas eran as cidades civilas e eran baluartes irmandinos. Bueno, e a partir de que recuperan Monforte, o exército do norte, Monforte, Lugo e tal, pois empeza a gran corredura que me chamo eu, que fai realidad esa frase que repetían moitos irmandiños, que os gorrións corren tras os falcóns, que é a persecución do conde de Lemos. Diego de Lemos, por eso digo que é o fillo contra o pai, non? É o capitán de 12 ou 15.000 homes de Monforte, terra de Lemos, Chantada e Cama. A isto se une logo depois de Lugo. E logo se une parte do exército central, que de Santiago de Compostela tamén axuda a expulsar de Galicia ao conde de Lemos. E logo están os do Bierzo, que non quixeron formar parte da Hermandad de León e que se pasaron a Hermandade de Galicia para poder liberarse do poder do conde de Lemos e que, bueno, coa axuda dos que veñen de Monforte son os que botan abaixo a fortaleza de Ponferrada. Aí onde aparece o número 30.000 que perseguiron o conde de Lemos, e se trata de un exército que se forma por acumulación. Empeza en Monforte e que vai recorrendo o camiño entre Monforte, empezando por Sarria hasta Ponferrada, derribando no Coure e tal todas as fortalezas do conde de Lemos, hasta expulsar a Pedro Álvarez Tesorio, o conde de Lemos, o señor blanco máis importante de Galicia, decía Ponte la luz de los caballeros de Galicia, expulsar do reino de Galicia e do Bierzo, que en aquel momento, como vede, pois para muchos efectos formaba parte por voluntad propia do berciano do reino de Galicia. Y un testimonio de Cabrera Fonseca, que siendo el conde el más poderoso señor de todo este dicho reino, fuera fluyendo hasta Ponferrada y tras de él más de 30.000 hombres de la dicha hermandad. A testimonia lo yo decir del mismo conde, porque vivía con él un antiguo criado do conde de Lemos, que era esa cifra de 30.000 irmandiños que persiguieron ata o final ao conde de Lemos. Bueno, hai outros exércitos que se forman en 1469, ese exército da contrarrevolta, no centro Fonseca, que viu coa súa xente dende Salamanca, no sur Pedro Madruga, que viu coa súa xente de Portugal, e no norte o conde de Lemos, que volver dende León con xente armada para recuperar en Monforte e en todo Lugo toda a súa influencia que sempre tivo nesa zona de Galicia. O exército de Fonseca eran entre 100 e 300, según as testemunhas de a caballo, 2.000 peóns financiados pois como puderon. Fonseca tiraría manda a súa familia de Salamanca e din que gastaría moi grandes sumas e cuantías de maravillís que empeñara cuanto tenía de su patrimonio para traer este exército, que se engade a testimonia que porque traía con él mucha gente de caballo. En 200, unos 100, otros 300 aproximadamente, pues ahora un papel muy importante. Pedro Madruga, un exército parecido, menos entre a caballo, 100 lanzas de 1.000 peóns, se financió gracias ao seu sogro Álvaro Pérez de Tábora, un portugués de Trasosmontes, casara con súa filla, e dice que Vasco da Ponte dice que le dio mucha dote ao seu sogro, caballero portugués, e máis le ayudó con mucha gente de caballo y de pie para tomar todas estas tierras de Galicia, pagados a su costa por mucho tiempo. Pues dice, tanto las lanzas como sus partes. Y luego tuvo que subir y pagar durante un tiempo. No sabemos exactamente ese exército que venía a reconquistar o señorío do Soutomaior en Galicia. Pero cando Lemos non ten un número en canto a parte de
participante no exército que formou en León, pero supoño que semellantes, non son menos, a asuntos dos exércitos. Un admirador de Lemos, do conde de Lemos, Felipe de Aranda, en Armas a Triunfos, di del que deshizo la germanía de los hermandicos, gente popular y vil, oponíanse a todo dominio de señores en Galicia con color de libertad en su villa de Ponferrada los de siglo, en 1469, primeiro é reconquista Ponferrada, logo Monforte, logo Sarria, e logo chega a controlar Lugo, conseguindo o nomeamento do seu irmán como bispo de Lugo. E sigue o camiño inverso a gran fuxida de 1467, por lo cual non se coordinou, salvo no temporal, de atacar todos juntos, co resto dos señores de Galicia, porque o tivo moi duro. É dicir, a parte máis sangrenta e dura da loita entre exércitos señoriales e exércitos mandiños se deu na zona de Monforte e Lugo. Tamén el tivo que pagar o seu exército endebedándose, porque sabemos que recupera a dote do seu fillo que morrera durante a época de Mandiña de morte natural. Sabemos que empeña a súa prata e a súa familia nos suderos de León. E bueno, xa Renato, porque xa máis rapidamente, falando do que queda, que son as batallas. Quedando claro que os feitos militares relacionados coa xente de Vendá máis importantes son cercos e asaltos de fortaleza acumulado e incursións, guerras de movimentos como esta persecución do conde de Lemos. Temos documentadas algunhas batallas campais que non ven estar o señor, e algunhas tamén que implican castros que son as que gustaban os irmandiños, porque os señores a campo aberto tiñan a superioridade que daba a caballería señorial. Bueno, as noticias veñen todas das fontes nobiliarias, xeralmente moi xeográficas. A Ponte é un gran admirador de Pedro Madruga, Felipe de Aranda é un gran admirador do conde de Lemos, donde tal como contan parece que os señores sempre gañan as batallas, cando logo, se o ves con lupa, non é así, salvo a de Valmadolid. Hai 6 batallas localizadas, 2 no ano 1467, Pedrosa e Monfierro, que teñen como antagonista o conde de Lemos, e 4 localizadas, ubicadas no ano 1469, e que teñen como antagonista principal a Pedro Madruga, que son Framela, Valmadolid, Gudián e Tui. A batalla de Pedrosa no eixe Monforte e Lugo. Bueno, Pedrosa temos un topónimo localizado, está en San Cibrao de Vilanilla, Ferreira de Pantón, está na documentación do mosteiro de Ferreira de Pantón. Xa dixen antes, aí as idas e voltas da toma de Monforte, que Alonso López de Lemos, que é un seguidor, obviamente, do conde de Lemos, pois, según conta Felipe Gándara, pois, desde la villa de Monforte partieron a Santa Hermandad contra su casa y fortaleza de Sober, sabéis, antes se las echaron por tierra. A Sober, supongo que alguna torre más por ahí, mientras él se prevenía de gente contra él, claro, estando sete, para hacerle frente. Salió con los suyos de Ferreira, Cantón, Semilla, el concello, y le dio batalla en el campo a donde dicen la Pedrosa, que foi a batalla da Pedrosa. E conta Gándara, bueno, anécdota, non? É moi interesante porque descubrimos o uso das ondas por parte dos campesinos irmandiños, non? E dice, e aunque de 2 pedradas le derribaron del caballo, irmandiños, bueno, son as tirafondas que dicen antes que usaban os campesinos irmandiños. Volvió a montar en él, peleó tan honradamente que matando muchos de ellos, los desbarató, los siguió hasta Monforte, los echó de la villa y se apoderó de ella. Bueno, citado con palabras
da época, o que xa contamos antes, das idas e voltas da toma de Monforte. O que non conta Felipe de la Gándara é que despois se formou un exército labrego que recuperou a vila de Monforte para Santa Hermandad e que, además, ese exército criou, digamos, o núcleo do que sería o exército do norte que perseguiu exitosamente a Conde de Lemos hasta Ponferrada. Hai unha segunda batalla en 1467, esta vez protagonizada directamente polo Conde de Lemos, e nos informa un nobre vasco que fala inmediatamente despois da revolta e moi ben informado desde o punto de vista militar do que fora a revolta de Ximandino, se chamaba García de Salazar, dice que unha pelea hubo el Conde de Lemos con estas hermandades en Monfierro y venciólos e matou 400 ou máis de ellos e cercaron despois en Ponferrada. Bueno, aí hai truco, porque se os venceu como é que porque o cercaron en Ponferrada. Creo que foi unha falsa victoria a de Monfierro, vamos, efímera, durou un día, e, sin embargo, penso que influí porque a masacre, que non foran máis de 400, sino menos, que houve por parte do que fixo o Conde de Lemos e Ximandino, pasou, como decía antes, tamén no cerco de Santiago e de Montos de Valmarise, que serviu, sin duda, del pulo vengativo a gran corredura que expulsou de Galicia ao Conde de Lemos. No eixe 1469, no eixe Tour de Santiago, teñen lugar esas 4 batallas que protagoniza Pedro Maduro. Protagonismo moi excesivo, porque a Ponte era un enorme admirador de Pedro Maduro e de súa brutalidade e falta de escrúpulos. Tamén era inteligente e gracioso, é dicir, chistoso, tiña de todo, pero como señor era un señor ese sentido bastante mortífero, non? Pois non sei se houve máis contactos, pero o único que temos constancia é do que diga a súa Ponte en el cuento de casos antiguos de Galicia. Pedro Maduro escribió al arzobispo de Santiago y a don Juan Pimentel, hermano del Conde de Benavente, que si ellos le querían ayudar, que él iría con ellos a cercar la ciudad de Santiago, y señalaron el día en que se juntasen. Pusieron de acuerdo para llegar juntos a Santiago y conquistar Santiago de Compostela. Y ahí ten lugar, en Portugal, ten lugar a primeira batalla na Framela. Él ven a toda velocidade dende o norte de Portugal, deixa de lado Tui, deixa de lado Soutomaior, que era, digamos, a subdivisión, o seu objetivo principal, recuperar os señoríos de Soutomaior, sempre cara a Santiago. Intenta ir polo interior, ahora entenderéis. E de pronto se le atravesaron delante de Vasco de Aponte os irmandiños atrincheirado no gasto da Framela. Está tamén localizado, o caso da Framela en Cotobabe. E é o exército do sur o que se enfrenta, Irmandiño do sur o que se enfrenta ao exército contra Irmandiño do sur. Están a xente de Tui, a xente de Ourense, parte da terra de Santiago, a parte sur da terra de Santiago, suman 4 ou 5.000 e, según Aponte, sempre tan xeográfico, pero Maduro nos venció. Le levaba con él unha flota de 2.000 homes armados. E además, la tería un lugar común que emprega sempre. No caso de Pedro Maduro, en algúns casos de outros nobles. Pero dio, filió e matou a cuantos quiso. Xa maior fazaña, podía esperar un cabaleiro nesa época de decadencia feudal, e a Vasco da Ponte, coruñés, que ainda sido da Casa dos Andrade, era un admirador absoluto de Pedro Maduro, porque a la vida prendía ella e mataba a cuantos quería. Pero xa, a ver, algo de verdade, pero por desgracia, no tocante ás batallas, non temos o punto de vista dos irmaniños, porque aparecen escasamente no preto da Vera Fonseca. O que realmente pasou é que, coa resistencia que atopou na Framela, o que fai Pedro Madruga, o seu exército, desviado á esquerda,
cara a Pontevedra. Porque día Ponte, que máis seguro era por Pontevedra para chegar a Santiago, que aunque era recio paso, tiña que pasar Pontevedra, Cangas sobre todo o Padrón, e era complicado militarmente, pero o intentara polo interior, vía Portugal e Cuntis, e topou unha resistencia, por tanto non venceu aos da Farmela, non? Bueno, é así, todo moi imparcial, como é a historia debe ser, tamén lle dá pluralidade a información que nos recibimos. A parecía máis fácil pasar por Pontevedra que atravesar o castro da Farmela, onde estaba, bueno, os castros naquela época tiñan as defensas todas funcionando e había casas, como agora que está todo enterrado e servían como elemento de defensa. Logo, claro, por Pontevedra xa sabía que podía ter un problema coa cidade, e ten un problema, e se produce ali unha, eu chamaría unha non batalla, porque alguén simplemente se bota para atrás. Claro, pero Madruga non di que é que se bota para atrás, sino que son defensores de Pontevedra. O capitán de Mandiño de Pontevedra era outro Pérez Mariño de Lobeira, da casa de Mariño de Lobeira, e quedou tamén un nobiliario pequeno que canta as proezas do Mariño de Lobeira e o teñen como un gran defensor da cidade de Pontevedra e que derrotou a Pedro Madruga cando quiso pasar por ali, e que o que fixo Mariño de Lobeira é sacar a xente armada de Pontevedra, ponerse diante da muralla. Entón, Pedro Madruga, que era así, tamén era falabarato, entón puxo o seu exército ali dunha maneira con máis ortodoxia militar diante dos defensores de Pontevedra, e así e como puxo diante de todos os que levaban unha lanza rústica, logo os besteiros e logo os cabaleiros para meterles medo, pero non hubo pelesa e non hubo pelesa, e a Ponte di que os de Pontevedra non quixeron, e nós temos para nós que non quiso foi Pedro Madruga, porque quería chegar a tempo a cita de Santiago, e o recoñece indirectamente o propio Ponte, que dice: bajando la marea, Pedro Madruga pasó el río Lere caminando deprisa hacia Santiago. Iba muy feroz porque nadie se le paraba adelante. No, cuando alguien se le paraba adelante, evitaba o enfrentamento para chegar a cita puntual. Como era un tema de amor propio. O arcume de Madruga é de época. E decían que, porque tiña a zona de chegar antes que ninguén a batalla. Pero, bueno, neste caso tivo algunhas dificultades. Por último, a batalla máis importante relacionada con a revolta Mandiña, a batalla de Valmenici. Sabemos que está cerca de Santiago, xunto de Santiago, según as testemunhas de Bento de Fonseca. Facendo a búsqueda por un macrotopónimo non a topamos, e eu estou a esperar que a Xunta actualice o seu nomenclato, incluindo o microtopónimo, porque ten que estar en algún sitio. Eso sucede en abril de 1469, e aí o exército do sur e o exército do centro derrotan a Santa Hermandad Contraria, desbaratan o exército central, e a partir de aí pois xa non se volve como se pode volver a reunir, resulta ser do Reino de Galicia, e podemos dar por finiquitado o proceso do poder mandiño que dominaba toda Galicia, e a luta seguiu, como xa dixen, 2 ou 3 anos entre señores e mandiños. A fonte que fala da batalla de Valmenici, pois que é Vasco da Ponte, o nogueiro Vasco da Ponte, pero tamén aparece en referencia no Preto de Fonseca, que son moi interesantes porque aportan o topónimo. Quer dicir que a principio do século XVI o topónimo estaba activo, se conocía ben, porque aparece varias veces. Bueno, aí confluyen o exército de Fonseca e o exército de Pedro Madruga. No de Fonseca, además de Pimentel e a xente de Conde Benavente, viñan os restantes cabaleiros que se quedaron sin terra nin basados. Gómez Pérez das Mariñas, Fernando Pérez de Andrade, eso seguro que está aparecendo meado. E logo, con toda a seguridade tamén, a xente de Moscoso, de López Sánchez, de Moscoso e outros cabaleiros, que nese caso venen
eles e con algúns que viñan con eles, pero non con exércitos, porque quen tiña esos cartos para pagar esos exércitos? Pois simplemente os que tiñan familia fora do Reino de Galicia, que é o caso dos 3 exércitos que entraron en Galicia: Pedro Madruga, que casou en Portugal, o conde de Lemos, que casou ben tamén en León, e Fonseca, que vin para facerse cargo do Obispado de Santiago de Ponferrada, de Salamanca. Entón, os señores que non tiñan aquí, que tiñan todo o seu patrimonio en Galicia, perderon todo, non podían aportar nada militarmente máis que o seu cabalo, a súa armadura e alguén que recuperaron ese momento para que seguira servindo. Bueno, que tiñan en frente o exército central irmandiño, agora dirixido por Pedro Sol, está Alonso de Lanzosa, e tamén sabemos, e Diego de Lemos chega tarde, cando termina a Almarixe, e cando termina a batalla que protagonizará inmediatamente despois Alonso de Lanzosa. Co cal quere dicir que hasta o último momento a nobreza media estuvo coas armas na mano apoiando a revolta na miña, vamos, os cabaleiros, os máis sonados, que son estos, non? Osorio, Lanzós, Diego de Lemos e outros de menor entidade, como Marino de Lobeira e os de Lugo e todos esos. Hasta o último momento non houve división final, como se dixo. O dixo, como se Salazar, xa le gustaría. Non, que estaban divididos, non. Estuveron unidos hasta o final. O que pasa que saberemos como os derrotaron. En Valmalicia, a superioridade numérica era para a Santa Hermandad, se fala de 10.000 homes armados, non son menos, outras veces eran cifras hasta 12.000. O exército central, con base en Santiago, e conta a Ponte, que don Pedro Osorio estaba por capitán de la comunidad, que tenían 10.000 hombres arriba, y entre ellos muchos fidalgos que eran del extremo de las Asturias y otros gallegos, y esperaban por más gente. O sea, tienen tamén sempre de acabar, ¿no? Tanto como os señores da contrarrevolta. E aí, pues, están derrotados. E aí contou mucho a astucia de Pedro Madruga e o peso da caballería nas batallas campales. Que xa o conhecemos desde a época das cruzadas, en general para toda Europa, e para a Península Ibérica desde a época da chamada Reconquista. E entón, aquí é todo un gusto de ver como se manexa este Pedro Álvarez de Soutomieré. Non sei que sabedes, era antes foi coimbo da Catedral de Tui, o sea, sabía misa, e por lo tanto, antes de militar foi coimbo, claro. Pedro Álvarez dijo, en modo de pregunta, al arzobispo y a don Juan que si esperaban que se juntase todo el mundo contra ellos. Vamos, no esperemos. Y contesta el mismo: aquí somos entre gallegos, portugueses y castellanos 300 lanzas, más 4.000 peones, sumando dos exércitos. Claro, menos da mitad do exército irmandiño, que era mayormente peón. Aquí somos entre gallegos, portugueses y castellanos 300 lanzas. Arremetamos a don Pedro, que si lo desbaratamos, todos nosotros fugirán. E foi así. A astucia e inteligencia era listísimo para él e para moverse nestas cousas, nestas trifulcas. Por exemplo, mentras o que tiñan decidido era unha cabalgada forte enfocada hacia onde estaba Pedro Osorio, rodeado de caballeros, él fai unha maniobra de distracción que dá a medida da ciudad. E é que vestido de ropas basas, é dicir, vestido de don ninguén, vamos, de la verdad, vestido de ropas basas, porque no lo conociesen. O sea, que si lo conocen, un paso atrás. Pero bueno, tenga su gracia, pero funcionó. Vestido de ropas basas, porque no le conociesen, salió al campo dando voces a don Pedro, a
a don Pedro e funcionou. Non funcionou porque a infantería do exército de Fonseca, consulto de Fonseca Pedro Madruga, fora contra o exército irmandiño. Si, o que foi a caballería, que atacou como unha cuña e como digo, a documentación de época desbaratou unha grande desbandada. Fuseron e foron perseguidos por señores, claro, como sempre, mataron, feriron nele, xa sería menos, pero seguro que hubo, porque penso que mataron o que poideren. Logo ten lugar a seguinte batalla de Almanise no Castro Gundián, é unha secuela da batalla de Almanise, porque despois da desbandada di a Ponte, andando os señores abatiendo la comunidad, toparon con Alonso de Lanzós, que iba moi ben acompañado, tiña certa forza militar con él, yendo a buscar máis gente, andaba reagrupando despois da desbandada de Almanise para reanudar, para pasar a ofensiva contra os señores, para non darse por vencido. Entonces, yendo a buscar máis gente para pelear con los dichos señores, que corrieron hasta encerrarlo en el Castro de Gundián. El Castro de Gundián está dentro de Pontevedra, na parroquia de San Miguel de Castro. Bueno, eso de que correron para encerrarlo, bueno, eles, cando podían, evitaban os irmandiños a batalla campal e trataban de utilizar os castros, como fixeron na Framega, para evitar, para facer frente aos exércitos da caballería señorial. Además recoñece a Ponte que o Castro Gundián era un castro moi forte, e agora se ve, moi fuerte, como un castelo roqueiro, e aí fracasaron. Entón, disculpan o fracaso, non foron capaces de tomar o Castro Gundián e de aprender, vamos, de levar preso ou algo peor a Alonso de Lanzós. Entón, son disculpas. Si non fuera porque el alférez era o portaestandarte que iba adiante do exército colombiano, si non fuera porque el alférez que allí murió y la noche que llegaba le cortaron la cabeza a todos los suyos por conto, porque, bueno, que matan un alférez e todos se retiran. Vaya caballeros, audaces e valientes, non? E segundo, que se chega a noite, logo volve a falar de que Pedro Madruga, se é necesario, a veces é todo o contrario, utiliza a noite para atacar, para nada, simplemente non foron capaces. O que queda moi en evidencia con esta referencia á batalla de Gundián é o odio que lle tiñan a Alonso de Lanzós. Era con moito o dirigente militar máis odiado polos señores, porque de verdade lle cortarían a cabeza e a todos os suyos, dentro de eso que cando gañan ou cando poden, matan, firen, etc. Que ademais ninguén o facía mellor, entre comillas, que Pedro Madruga. E logo que pasou? Que retiráronse os señores e pola mañá, cando intentaron retomar o asalto, resulta que xa non estaba. A Alonso de Lanzós, por súa xente, se escaparon pola parte xa que hai en un castro moi ben definido, e unha parte xa por San Miguel de Castro. E o temos a Alonso de Lanzós o 18 de abril en Lugo, porque ao acabar a batalla de Almanise, Juan Pimentel pois quería entrar en Lugo contra a Santa Hermandad e o chama o camiño da catedral de Lugo, e porque hai un documento que lle dan foros de casas por ter defendido a cidade de Juan Pimentel. Entón se movían, non daban a batalla por perdida, pero bueno, en fin, disgregando as súas forzas. Despois, o mesmo día, toca o exército de Pedro Madruga atopa a Diego de Lemos, que viña a axudar a Alonso de Lanzós. Cando chega a Alonso de Lanzós non estaba no Mundial. E aí hai unha historia un pouco truculenta, moi do estilo de Aponte tamén, de que falaron con Diego de Lemos para
para que non hubiera pelexa, e digo, non marchou. Bueno, marchou a terra de Lemos con toda a seguridade, porque tiña que facer frente aos esforzos do conde de Lemos a retomar Monforte, non? De feito, viu a suar deixando desprotegido a terra de Lemos, con cualquier decir que estaban todos moi unidos hasta o final. Por último, hai unha batalla en Tui misteriosa que só conocemos dela a través dun nobiliario. O fillo de Pedro Madruga, Diego Soutomaior, escribiu, deixou unha descendencia da Casa de Soutomaior, onde fala, claro, maravilla do son pai, obviamente, neste caso, como é motivo, porque era seu fillo. E así nos enteramos que depois de Balmanice, de todas estas movidas contra Rosso de Lanzós, etcétera, incluso Diego de Lemos, Pedro Madruga volve a sur de Galicia, recupera Soutomaior, o resto do castelo que quedaba, e intenta facerse co control de Tui. E entón, o seu fillo, Diego Soutomaior, di que fueron en Tui 8 ou 9.000 contra él e los desbarató de noche. Non hai máis referencia que esta batalla. Era casi o doble dos que hubo, xa dixen antes, cercando aí os 2 anos antes a Tui. Por lo tanto, unha forza moi importante, e que os desbaratou de noite. Bueno, pois pode ser, pero neste caso a información é moi breve, nin a ponte, nin anda a refalla esa batalla, que sería a última batalla a que vamos a facer referencia. Bueno, queda para outro día falar do que fai o poder irmandiño en Galicia entre a vez de 1467 e 1469. A paz irmandiña foi un ideal do que se perfecto, do que serviu de exemplo cando os reis católicos viñeron aquí a rematar a caída dos señores feudais como clase dirigente en Galicia. Bueno, unha grande inteligencia colectiva que en 1467 e 1469, porque os irmandiños non se vincaron nin dos señores nin das súas familias. Tiveron esa inteligencia de cambiar, digamos, as espadas por canas, como se di, e se o objetivo deles é facer a guerra para conquistar a paz, unha vez que terminas coa guerra e que esa paz, pois non vas a vengarte na clase señorial derrotada. E iso favoreceu tamén que en 1469, inda que algúns quixeran, non houbera represión dos irmandiños, porque, como decía o conde de Lemos a Pedro Pardo-Cela, que lle dixo Pardo-Cela, señor conde, que lle dixo que ao señor conde que enchiese seus carballos, que colgase aos seus caballos basados dos seus carballos, a ver se digo ben, que enchiese os seus carballos cos seus basados. E ele dixo que non había de comer dos carballos, sabedes que quen come dos carballos, etc. Son os coches, non? Por lo tanto, que necesitaba naturalmente os basados vivos, e como primeiro descubriu Fonseca, e además os bastantes señores que querían volver a ser señores das súas terras, pues tiñan que obligarse a represión e tiñan que pactar de novo as condicións, que foi tamén unha pelexa moi dura, porque algúns, como Conde de Lemos, Andrade, lograron que reedificaran fortalezas ou vasalos de novo, etc. Moitas delas foron derrotadas ao orixe en 1470, cando chega a cuña de Chinchilla a Galicia. Bueno, non nada, a Revolución dos Irmandiños é o inicio da modernidade no reino de Galicia. Non digo máis, xa me dei demasiado, que a Santa Irmandade vos protexa e ilumine.